Saúde, saúde, claro que sí. Pedímoslle saúde, pedímoslle que máis lle pedimos. Amor, gustou mudo amor. Tamén, que lle pedimos? Carto, salud, dinero e amor, que dicía a canción, no, ao final. É que todo se resume máis ou menos neso. Vamos a pedir eso, algún propósito, non sei, de ano novo. Por exemplo, o de facer máis deporte, como vedes? Sí, non. Sí, no, como que non querer facer deporte? Ui, a profe de gimnasia rítmica. Ai, ai, ai. Tú queres, así me gusta, es comer mellor, ao mellor tamén aprender inglés, que é isto típico que se di. Bueno, esas cousiñas. Despois metémoslo todo nun caixón e olvidamos, non me preocupes, eso non hai problema. Canto queda, concelleira? 3 minutos. 3 minutos, Dios mío, que nervios. 3 minutos para as 12 da mañá. Ide preparando, ademais, houve que ten os arandos que non hai tamaños. É 58. Ai, deixa moi. É 58, veña. O dos arandos gústame porque vos sodes tamén dos que colledes as uvas máis pequenas pola noite. Sí, verdad. E deixades as grandes ao cuñado, verdad? A ver se... No, bromas con isto, no. Non queremos accidentes a última hora, no. Os arandos son bons de tomar, así que non hai, hoxe non vai haber accidentes. Despois mandamos a sidra por enriba, con cuidado, moito ollo coa sidra, porque a noite, o día é moi longo, así que vamos a ir con calma. Alcalde, como imos? Son 59 xa, non? Eu creo que sí, debe ser. Sí, debe ser. Ai, que nervios. Ide collendo o primeiro orando. Tedes algún ritual, esto de levantar un pé para entrar co pé dereito? Facedes algo diso? Facemos algo diso? A ver se imos a aquel por lado. A esta hora ainda non hai que xogar moito coa cousa. 3 minutos. Teño que esperar. Non hai problema. Será, ao final imos tomar a 1 da tarde. Non pasa nada, o caso é brindar e pasalo ben. Sabedes que hoxe, por si xente que foi chegando un poquinho máis tarde, sabedes que hoxe temos a actuación das gañadoras do Canta con Ames, que ademais son metiñas, son 59, pero dixarme que teño que esperar. Vale, ese é o reloj. Vou ir por este, e quedan 3 minutos e medio aproximadamente. É o que me mando ao alcalde, que lle vou facer eu? Aquí nin pincho, ni corto, nada. Mandan os técnicos que son os que puxeron o reloxo. Eu, plin, a mí, as reclamacións despois no concello, non hai problema, que teñen aí. Vale, pareceme boa idea. Bueno, como os dicía, iso, que van a cantar as rapazas, as amigas de Canta con Ames, as gañadoras, que tedes aquí un talento en Ames que non sabemos ben. Esta é unha maravilla. E ao final de todo, que este é o que vos implica a vos, a todos e a todas vos, ao final de todo imos a facer unha canción entre todos, que é unha canción así como moi positiva, moi para collelo ano, con moita enerxía positiva, con bo humor. Entón ten coreografía, verdad, Ana? Que ti máis usada tú toda a semana ensaiando. Sí, 12 horas diarias ensayamos para a coreografía. E a coreografía é algo así, porque a canción di oye, entón facemos así, facedme caso, que estaría bonito que me fixerades caso. Así, veña, di oye, abre tus ojos, mira hacia arriba e dales unha voltiña, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Que? Como vedes? A priori é factible, non? O sea, tampouco é complicado. Oye, abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. ¿Cómo lo ves? Cántanos un poco, ¿eh? A ver, veña, vamos, sabémosla todos. ¿Canto nos queda? 2 minutos, veña, danos tempo, veña. Vamos todos juntos. Oye, abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la. ¿Cómo es? Hey, la. Oye, pues xa non se lo ven a primeira, xa nos repetimos despois que Juan non sale tan ben. Oye, dademos un aplauso a vos mesmos, vos. Por favor, dademos un aplausiño que así tamén quenta del armar, que fai boa falta. Bueno, xa me estou poñendo nervioso, canto falta? Ai, falta 1 minuto, queres comer as uvas xa? Normal, eu tamén. Tedelas todos listos, abriste xa? Vale. As miñas non, é que non son capaz de comer o arándano e falar ao mesmo tempo. É unha tara que teño, non son capaz. Podémoslo intentar, pero igual nos queda un pouco chuchurrío. Non vou... Ai, espérate, que me caeu aquí o... Caeu mo chiringuito. Uma! Xa!
Ai, non son moito de beber.